Os concellos de Cambados e Sanxenxo e a Mancomunidade do Salnés acollerán o oitavo Congreso Galego de Medio Ambiente, Saúde e Turismo no Salnés e o 61º curso de Saúde Ambiental organizado polo Programa Galego Municipios Saudables e Sostibles. Gonzalo Pita destacou a importancia que o coidado do medio ambiente terá para o turismo da zona. Tanto Sanxenxo como a comarca do Salnés, pois falar destas dous sitios é falar de turismo, e si creo que temos de facer unha aposta de cara ao futuro, ten que ser o turismo ligado ao medio ambiente. Non podemos obviar que o futuro ten que ser hacia o medio ambiente, e canto máis concienciados estemos desde a parte política, pero desde logo tamén desde a parte privada, pois mellor. O Programa Galego Municipios Saudables e Sostibles naceu no ano 2000 e dende entón xa leva realizados 7 foros nos que impartiu 60 cursos, chegando a 260 concellos e a 7000 persoas. Ao congreso asistirán expertos de todo o mundo e centrarase no medio ambiente, na saúde e no turismo. Tres temas que creo que deben de estar ligados, que son a su vez complementarios e que creo que van a dar mucho de sí porque son temáticas de gran interés, de gran actualidad y que de alguna manera pues creo que van a ayudar, van a contribuir en definitiva no solo a Galicia, sino también al Salnés, a un desarrollo sostenible mejor para todos los habitantes de la zona y futuras generaciones. O congreso abordará catro puntos relevantes, como é o caso da loita contra o cambio climático, fomentar o modelo circular e dous obxectivos de ámbito local. La protección y la problemática ambiental y social de la Ría de Arousa y por otro lado pues también el tema que comentaba antes Gonzalo Pita de lo que es el turismo. Y el turismo tiene que ir de la mano siempre del medio ambiente porque, por así decirlo, el turismo sin patrimonio natural, cultural, histórico, no es nada. O congreso levarase a cabo os días 26 e 27 no Parador de Cambados e o día 28 no Obradoiro de Emprego Hostalería do Salnés en Sanxenxo.